Boa tarde, Juan. Boa Moitísimas tarde. grazas por estar aquí connosco. Ti sabes que estamos con eleccións para o 6 de maio, para a reitoría. É unha parte moi importante que demanda o noso colectivo, porque non somos a Universidade das Persoas, pois ter coñecemento da xerencia, que é unha parte moi importante e que abrangue sobre todo e afecta a todo o colectivo de PTXAs. Entón, estamos un pouco aquí para presentarte ante a comunidade universitaria e, sobre todo, pois, ante ese colectivo de PTXAs. O primeiro que che pediría é que nos contes un pouco da túa trayectoria, non? Donde empezaches, como, cal poden ser as túas posibilidades pois, para exercer ese reto tan difícil que é a xerencia dunha universidade. Pois gracias por contar comigo en primeiro lugar, e a miña trayectoria empezou a mediados dos anos 80 como auxiliar administrativo interino na Xunta de Galicia, e logo, pois, a partir do ano 90, que foi cando houve a primeira opción de funcionarios de carreira na administración autonómica, aí aprobei varios dos grupos, dos que quedei excedente, me quedei co grupo A, que é o máis alto, e empecé unha carreira administrativa aí, estuve en varios sitios de jefe de servicio, na Consellería de Educación en primeiro lugar, logo estuve tamén en presidencia, aí unha labor importante, creo eu, que foi no 98-2001, fun o responsable da subdirección de simplificación administrativa. Ese é un gran reto que temos na universidade. Pois Temos que xusto facer unha simplificación administrativa de todos os procesos e é algo que queremos facer en colaboración cunha das vicerreitorías para mellorar os procedementos e digitalizar moitos deles, non? Porque, bueno, pues sabes que entrou a inteligencia artificial xenerativa e temos que integrar esa inteligencia artificial para axilizar os procedementos, que sexan máis rápidos e que se eviten, sobre todo, repeticións, non? Pois xusto aí, foi en esa época, e era dentro da macrodirección xeral, que era a Inspección Xeral de Servicios na Xunta, e o reto que se asumiu aí nese momento e que chegamos a un obxectivo moi grande que se logrou foi catalogar, ou facer un catálogo de procedementos, naquele momento eran 1050, se mal non recordo, donde estaban perfectamente protocolarizados e totalmente clasificados, cas dúas iniciais de consellería que pertenecía, co seu número, cunha descripción de cada un dos procedementos. É dicir, esa labor se fixo nese momento, supuxo simplificar grandemente algún dos procesos, chegamos a establecer como 220 ou 225, lle chamábamos SERI, que eran servicios de resposta inmediata, e era que en 24, 48 horas esos procedementos ou esas demandas de cidadán tiñan resposta. Claro, é que nós perseguimos tamén ter unha xanela única, é dicir, que as persoas poidan acceder inicialmente a un posto e que de aí xa se deriven aos postos que correspondan, aos servicios que correspondan, non? Coa idea esa de facilitarlle a vida ás persoas, non? Que é o que buscamos, non? Entón, esa é unha idea que tamén perseguimos. E, ademais, eu creo que é básico da xanela única neste momento. Que a administración electrónica que temos implantada non ten outro sentido máis que establecer xanela única, de que poden chegar os datos que se cargan na entrada, non hai que volver a cargalos nunca jamás durante todo o proceso. E quedan xa registrados. Quedan registrados e vai a unidade administrativa que vai, ou vai ao servicio que vai, esos datos xa están aí. E calquera persoa que teña o acceso, pois vai acceder xa directamente a ese tipo de datos. E ese procedemento, totalmente claro. É dicir, aí, eu creo que iso non é complicado, é cuestión de vontade. Non, bueno, sobre todo é cuestión de un pouco de analizar, non? Todo o que está ocurrindo nos distintos campus, porque ti sabes que a Universidade de Vigo ten 3 campus, bueno, 4 poderíamos decir, porque temos o campus de Vigo, que temos tamén unha sede na cidade, con 2 facultades, o campus de Pontevedra e o campus de Ourense, co cual a nos gustaríanos que estuveras en todos eles, non? Cal é a túa proposta aí un pouco para... Bueno, eu... como teño xa confianza de que vamos a mandar e vamos a gobernar, pois eu como xerente sí que estaría 4 días a semana en Vigo, por magnitude, por dimensión e tamén por número de traballadores e traballadoras. Pero logo quincenalmente estaría, pois unha semana estaría un día en Ourense e outra semana outro día en Pontevedra. De tal forma que cada quincena pois estaría un día en Ourense e outro día en Pontevedra. Eso non quita que
puntualmente ou ante necesidade ou unha urgencia que haxa, pois en vez de un día, pois habrá semanas que igual teña que estar 2 días en Ourense ou en Pontevedra. Non pasa nada. E non tes É problema, dicir, porque para vivir en Vigo, estarías en Vigo diariamente, non hai problema. e non teño problema se teño que quedarme en Vigo, se vou e veño cada día, é dicir, en eso non teño ningún problema. Teño disponibilidade neste momento e non pasaría nada, Bueno, outro dos temas é que tamén, precisamos con urxencia facer unha RPT, unha remodelación de postos de traballo, non? Porque a última que se fixo, pois, é do ano 16, e desde entón, pois, pasaron 10 anos, non? Neses 10 anos, pois, o que falábamos antes da intelixencia artificial, que cambiou moitísimo, pero tamén evolucionou moitas das necesidades que temos na universidade, non? Pois, agora temos dobles titulacións, temos outros tipos, non? Os planes de, os PARs que se llaman, non? Distintas modalidades, non? De formación, incluso, pois, se queremos evolucionar cara ao futuro, cara a unha formación online, pois, por exemplo, antes as matrículas, pois, se facían in situ e agora non se fai. O sea, hai moitísimos servicios e moitísimas áreas que teñen cambiado moitísimo, non? Pois tamén o número de proxectos que temos, algúns servicios se puxeron novos, se creou unha oficina de proxectos internacionais, se creou un novo servicio de recursos humanos de investigación, que todo eso veu derivado dos cambios de leis, porque houve un cambio da lei da ciencia e tamén da lei orgánica do sistema universitario, non? E nos obrigou a facelo de xeito rápido, non? Pero eu creo que hai que evolucionar e algúns servicios se quedaron escasos, outros ao mellor teñen, pois, lle sobra xente. Eu creo que hai que facer unha redistribución e digamos que a RPT neste momento é urxentísima. Como ves ti ese tema? Cal é a tua experiencia en RPTs? A ver, RPT é a ferramenta de organización de recursos humanos. O sea, calquera organización, calquera institución ten que ter os seus recursos humanos perfectamente ordenados e clasificados. E RPT, pois, é esa organización que ten, pois, as administracións públicas. Primeiro habría que facer un estudio do que estás comentando, detallado, pormenorizado por servicios. Hai que darlle opción a que todo o personal participe inicialmente nese proceso de elaboración de RPT. Sí, porque ademais eles son os que máis saben o que teñen entre mans e o traballo que teñen. Unha vez visto ese traballo, analizado, traballar nunha boa proposta de RPT, negociala cas organizacións sindicais, que son onde hai que negocialas, e a partir de aí chegar a unha aprobación. Eu penso que nos podemos marcar un reto, que somos de retos, e ao mellor, pois, en ano e medio, podemos ter un RPT digna da Universidade de Vigo abarcando os seus 3 campus. Eu a miña experiencia precisamente, cando estuve na inspección de servicios en simplificación administrativa, logo dentro da mesma inspección estuve de inspector de servicios e me tocaba analizar as RPTs de conselleiros de Sanidade e Sergas, de Economía e Facenda e de Servicios Sociais. O sea, que tes moita experiencia en RPTs. E logo me elaborei directamente RPTs, pois, cando estuve no Consello Consultivo, inda que é unha unidade pequena, nada que comparar, logo na Consellería de Economía, Emprego e Industria elaboramos RPT total, que ademais aí lle dimos unha volta importante a todas as oficinas de empleo, eran máis de 1.500 postos dos que estou falando dese RPT. Caramba. E se reordenaron certos niveles e postos das oficinas de emprego. E logo no ano 19, cando cheguei ao Concello de Santiago, que tamén tiñan RPT, a última debía ser do ano 10-11, se non recordara mal, e tamén chegamos a facer unha nova RPT no ano 23, ainda que despois se publicou no 24, pero xa confeccionado no 23, e se fixe unha RPT completa que eran como 700 postos. Bueno, aquí estamos a falar, eso, creo que son actualmente 759 persoas, pero persoas que para nós son moi importantes porque, como decía antes, somos a Universidade das Persoas e todas e cada unha delas teñen un papel fundamental na universidade e sabemos que, ademais, sin o PTXAS, o PDI non pode funcionar. E, polo tanto, pois, queremos que a xente veña a traballar contenta, que haxa benestar e incluso pois, plantexamos a posibilidade de contemplar teletraballo, conciliación. Como ves ti algún deses aspectos? Non? E xa temos un proxecto piloto neste momento que está a funcionar na área de TIC, pero de momento é o único que se fixo como unha experiencia piloto. Non? Entón, a futuro ves a posibilidade de implantar ese teletraballo como xa existe noutras institucións como a Xunta ou outros organismos? A ver, cando, continuando, e logo contesto a eso, continuando co tema de RPT, cando a última esta que se fixo en Santiago, dou un avance
impresionante, ainda que a veces non se queira ver, pero todo o corpo de bombeiros que eran C2 se lle abreu a vía a promoción interna a C1. E que opinas ti do paso dos C2 ao C1? Porque é algo que tamén reclaman na universidade. Para min é básico, é dicir, eu non entendo hoxe en día na administración do século XXI que teñamos unha parrilla base impresionante de C2 cando as labores ou as funcións de C2 e C1 hoxe en día son prácticamente idénticas. Temos que ir a unha promoción interna masiva. Eso poderíamos facelo pronto, non? O sea, podería ser unha das primeiras accións a tomar, incluso antes de facer a RPT. Eso se pode facer, pero se pode convocar, pero hai que modificar RPT porque os postos de C1 necesarios teñen que estar en RPT. Salvo que os postos da C2 estean abertos a C2/C1. É que hai... Que hai algúns que están en esa situación. Esos que están así, non hai ningún problema en convocar unha promoción interna e pasar de C2 a C1. Eso se podería facer nos primeiros meses, digamos. Os postos contemplados xa poden ser así. Vale, o único que require é que estean alo menos 2 anos nese posto, non? Para poder promocionar a C1. Exactamente. Ten que ser funcionario de carreira de C2 durante 2 anos. Bueno, a funcionalización eu creo que se hai un ano que se fixo, co cual, pois... Mentre se convoca, se organiza, incluso os que se acaban de funcionalizar podían ir directamente sin problema ningún. Bueno, pois esa é unha das peticións. E hai tamén unha promoción horizontal, é dicir, que aínda vindo de laboral, poder promocionar a funcionario e computarlle ese tempo, é dicir, a promoción horizontal tamén se existe. Sí. E non hai ningún problema. Nas outras universidades galegas xa teñen unha carreira horizontal, e nós, pois, ao final, demorámonos un pouco en facer esa estabilización, esa funcionalización, e agora, pois, o paso seguinte que demanda todo ese colectivo de PTXAs, pois, é a carreira horizontal, evidentemente. Entón, pois, tamén habería que aplicala xa. Son dúas cuestións, estaba a promoción horizontal e ora a carreira horizontal, entonces falo do teletraballo e máis da carreira horizontal. Veña. Son totalmente pro das dúas cuestións. É dicir, eu recentemente, cando cheguei ao Concello de Santiago no ano 19, estaba a carreira profesional aprobada, pero con moitos interrogantes por parte da intervención. Entonces me tocou, bueno, pois, informar, poñer en marcha, e así se fixo. E eu cheguei en setembro do 19 e a carreira profesional empezouse a cobrar con efectos do 1 de xaneiro do ano 20. É dicir, que a cosa foi super rápida. Inmediata, case. E sin maior problema, e creo que, ademais, ou penso, que hai que ir por aí, porque a disposición 8ª da lei así o contempla. O Estatuto do Funcionariado quedou morto nese aspecto e cada administración se está buscando a vida como pode. E eu creo que eso sí que hai que poñerlo en marcha e ver o crédito que exista ao respecto, que haxe disponibilidade orzamentaria para poderlo facer e negocialo e poñelo a funcionar. Bueno, tamén podemos ir a pedir os cartos á Xunta, non? Hai que negociar. Tamén coñecemos xente na Xunta para poderlo negociar. Eso tamén é positivo, non? Tamén é importante. E logo temos o que é o teletraballo. Esteamos a favor ou en contra do teletraballo é algo que chegou e que xa non vai marchar. Por lo tanto, temos que aceptalo. E o teletraballo, a partir da pandemia, está implantadísimo en calquera institución, en calquera empresa pública ou privada, e a Universidade de Vigo non pode ser menos. É certo que para eso temos que ter un estudio moi claro das funcións de cada quen. Sí, porque hai servicios aos que mellor non se pode facer teletraballo, non? Por exemplo, unha conserxería. A ese punto iba, porque o teletraballo non é máis que a prestación dos servicios en remoto. E hai que ver antes que postos son susceptibles de poder facer o traballo en remoto. Bueno, nós xa temos un pouco de experiencia aí, porque lamentablemente vivimos todo o tempo da pandemia, e nese momento pois implantamos os VPN cos ordenadores nas casas e fixemos moito teletraballo todos desde casa, non? Entón eu creo que pode funcionar en moitos ámbitos. É certo que, como dicía antes, nunha conserxería ou mellor non, pero sí que hai moitos aspectos nos que sí podería ir. Iso é cuestión de analizar eso, é dicir, que postos son susceptibles, que postos non, e que aqueles son os postos que poden ser pois un pouco mixtos, é dicir, que hai actividades que teñen que ser sí ou sí en presencial e outras que pois poden ser perfectamente en teletraballo, non hai ningún tipo de problema. Hai que analizalo. Hoxe en día os regulamentos de teletraballo están máis que implantados en todas as administracións, polo tanto, eso non levaría moito tempo negocialo e sacalo adiante. Hai que conocer moi ben os postos, eso sí. Bueno, unha cousa que tamén eu quería salientar é o tema da negociación, non?
Nós, en todo o tempo que estuvemos no actual equipo de goberno, sempre acatamos todo o que se acordou nas mesas de negociación e creemos que, bueno, aínda que eu, se chego a ser reitora, poida ter esa decisión, non? E tomar as decisións ou considerar o que queremos facer, a min gustaríame que esas decisións acabaran sendo un acordo, non? Que haxa diálogo con todas as partes e que busquemos sempre ese equilibrio, ese consenso para que acabe aceptando todo o mundo, non? As decisións que se tomen. O Eu creo que ti diálogo, eres unha persoa moi dialogante. o diálogo e a comunicación é básico. É básico. Entonces, xa de entrada, a comunicación vertical, descendente e ascendente con todos os traballadores e traballadoras, eso está clarísimo, a porta do despacho do xerente vai estar sempre aberta. Pois eso, Por lo estupendo. tanto, sea a nivel individual, sea a nivel colectivo, calquer tipo de demanda, cuestión, suxerencia, mellora, a porta está aberta para aportala. Outra cousa é, o que estás comentando, que a partir de aí, onde hai que negocialo, nos órganos que correspondan. Efectivamente. E pois están as organizacións sindicais para representar a todos os traballadores e traballadoras en esas mesas e onde hai que aprobar as cuestións. Que, se pode ser por consenso, mellor que mellor. Que chegamos a unha maioría sindical, pois tamén nos vale, pero todo que se poida consensuar, moito mellor. E aí estaremos a negociar o que haxa que negociar. É dicir, unha negociación sempre ten que ser cesión un pouco de cada parte. É dicir, non, se non estamos nunha tiranía de que yo mando yo digo, e non é así. Por eso se chama en ningún dos negociación. sitios, exactamente. Por eso se chama negociación. Entonces, todas as cuestións que estamos falando precisamente son cuestións obxecto de negociación. Desde un RPT, o teletraballo... Non, todo, evidentemente. Todo é obxecto de negociación. Pero independentemente de negociación, xa digo, e do diálogo cas organizacións sindicais, está a comunicación directa cas persoas. Eso para min é básico e é moi, moi importante. Pois ese é un pouco o lema do noso grupo H2040, porque somos a Universidade das Persoas e a nosa base de traballar é o diálogo e falar con todo o mundo. O sea que falamos. Pois como organización está en pé gracias ás persoas, e as persoas son o valor maior que pode ter calquera organización, polas persoas velaremos tamén. Pois moi ben, pois moitísimas grazas, Juan, un placer, creo que non se nos quedou nada por aí no tinteiro. Un placer falar contigo. Igualmente, moitas gracias.